Boas tardes a todos, alumnos, profesores e a comunidade educativa en xeral. Benvidos a este acto no que queremos celebrar o Día Escolar da Paz e non Violencia. Esta xornada que estamos a conmemorar basease no principio de que todos, sen distinción de raza, ideoloxía, nacionalidade, lingua ou religión, somos iguales. Cidadáns da mesma terra. E, en consecuencia, estamos e sentimos a chamada de ser máis humanos, a vivir a non violencia e a traballar pola paz. Para expresar este desexo de paz, a continuación, os nenos e nenas de diferentes cursos en representación de todos mostrarán o seu compromiso pola paz coa lectura de poemas da paz. O primeiro poema cantarala dos nenos, de Xosé Neira Vilas. Continuamos co Neno Xabarín de Xosé Lois García. Xabarín, que faz no meu xardín? Busco un brinquedo neste lindo arboret. Xoguemos no arredor, a Xabarín e cazador. Eu non gosto da guerra, só quero paz nesta terra. Xabarín, Xabarín, tocarás no meu violín? Neste lugar de soidade faremos a nosa amizade. Xosé Lois García. Seguimos con Ventos, de Antonio García Pinheiro. Vento! Ventos, que veña o vento fungón. Que veña o vento fungón. Que lle quero preguntar. Que lle quero preguntar, a cor dos ollos das nubes. A cor dos ollos das nubes, a cor dos ollos do mar. A cor dos ollos do mar, eu coido que son azuis. Eu coido que son azuis, verdes grises de cristal. Verdes grisáceos de cristal, mas calquera cor que teña. Mas calquera cor que tiña, sempre será a cor da paz. Sempre será a cor da paz, Antonio García Teixeira. Cantamos os poemas con Teño un corazón senlleiro de Celso Emilio Ferreiro. Teño un corazón senlleiro e orfo na noite fría. Non importa, agardarei polo albor do novo día. Teño lobos, teño sombras, teño sorte e fuxiría. Non importa, agardarei polo albor do novo día. Está mudo o reixiñol, que outrora cantar solía. Non importa, agardarei polo albor do novo día. Que está comigo esperando, fiando, fía que fía. Ela fía e eu confío, no albor do novo día, dos novo día. Agora, varios alumnos de primeiro de ESO, en representación de toda a comunidade educativa, lerán un manifesto para a paz do noso cole. Foi un 30 de xaneiro de 1942, cando unha bala quixo acalar a voz de Gandhi. Acabaron coa súa vida, pero mexeu aínda con máis forza a súa figura. E perdura para sempre a súa mensaxe de paz. Nestes tempos nos que a violencia nos desgarra cada día coas súas diversas manifestacións, o terrorismo, a guerra, o traballo infantil, a violencia machista, o acoso escolar, lembramos a súa figura e alzamos a voz para reivindicar a palabra, o diálogo, a educación como as únicas alternativas reais, as únicas armas legítimas contra a violencia. Pero para alcanzar a paz non basta con discursos cargados de boas intencións. É necesario reflexionar sobre a nosa responsabilidade nesta tarefa. Difícilmente lograremos a paz nos países en guerra, se non somos capaces de alcanzarla nos nosos centros escolares, nas nosas casas e nas nosas vidas. As transformacións non provenen tan só da man de grandes líderes como acontecimentos. Suceden tamén a través de pequenas accións. Somos
luz que alumbre con ardor lo más oscuro. Nada que temer si estamos juntos tú y yo.